Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia, os estudios centrais de Canal Rías Baixas, donde iniciamos unha nova edición, valga a expresión, de o programa Falemos. Estaremos analizando a situación e as campañas do Centro Comercial Urbano Zona Monumental de Pontevedra co seu presidente, con Miguel Lago, e toda a situación de, bueno, pues de inquedanza que xera o problema que ten ahora mismo o edificio de Zara entre a rúa Michelena e Andrés Mellado, que xerou moita expectativa positiva e que agora parece ser que ese proxecto se vai un pouquiño desmoronando e que xera, lóxicamente, o contrario, decepción e preocupación por si este proxecto non se conseguirá adiante. Todo isto máis o que será o Nadal, o analizaremos con Miguel Lago, como lles decía, e abrimos este turno de entrevistas co director da Axencia de Turismo de Galicia, co director de Turismo de Galicia, con Xosé Merelles. Moi boa noite, benvido, señor Merelles, como estamos? Boa noite, moi ben. Vaya ano 2024 de récords, non? De éxitos de turismo, non? Sí, a verdad que estamos superando as cifras do ano pasado, 2023, que foi o mellor ano turístico da historia de Galicia, e estamos xa nos 7 millóns de visitantes, o que supón un 2% máis que o que tivemos o ano pasado por estas datas. Canta xente traballa? Estamos falando de 130.000 empregos en Galicia con respecto a neste sector. Estamos falando dun PIB que a Xunta sitúa non 12% máis ou menos, pero que o clúster o eleva case hasta o 20%, si se ten en conta todo o sector, a cadea de sector, non? O PIB turístico en España é do 13%, non? O que supón a actividade turística para a economía española é un 13%. Para afinar, en Galicia teríamos que ter a conta satélite para saber o que cada sector como beneficia a actividade turística, e estamos traballando co Instituto Galego de Estatística para levar a cabo esta conta dun xeito definitivo, pero podemos dicir que o PIB, o turismo no PIB galego supera pois o 10% nestes momentos. E en canto ao emprego, pois sí que son eses 130.000 empregados no sector servizos relacionados coa actividade turística. Este é un dato o máis positivo da historia, segundo a enquisa de ocupación da EPA, de ocupación activa que se publicou recentemente. Das marcas dos proxectos está Galicia Calidade, está Turismo de Galicia, pero unha das produtos ou dos reclamos máis importantes posiblemente sea o Camiño de Santiago, non? Sí, desde logo, é o noso gran escaparate internacional, e hai que dicir que as peregrinacións a Compostela viven o seu mellor momento, probablemente tamén da historia. O camiño é cada vez máis universal, e o camiño xa non necesita promoción no resto de España. É un fenómeno que está no imaginario de toda a poboación do mundial, e non é raro ver peregrinos. De feito, os peregrinos máis abundantes este último ano son os que proveñen dos Estados Unidos ou de Australia ou mesmo de Sudáfrica, que é un país que está empezando a medrar en canto a enviar peregrinos a Compostela. E hai camiños para todos os gustos. Hai un camiño religioso, gastronómico, paisaxístico, etc., etc., non? Bueno, fundamentalmente o Camiño de Santiago consiste en peregrinar a Santiago de Compostela a través dunhas das rutas que son oficiais, non? E nese sentido, pois son xa preto de 500.000 peregrinos os que recibiron a Compostela. Nos calculamos que hai un 25% máis de peregrinos que non se para a sellar. Efectivamente, que non vai a Santiago, a oficina do peregrino, a retirar a Compostela, pero é certo que esta cifra xa superou a todos os peregrinos que se registraron para a Compostela o ano pasado,
e é un fenómeno que parece non ter fin. Se tuvera que definir o perfil do peregrino, cal sería? Ou que porcentaxes estarían? No mochileiro que vai, digamos, que bocadillo, botella de agua e albergue, e dos que fan unha etapa e van ao hotel de, digamos que das estrelas que máis teñen na cidade, que vai á mariscada, que fai unha ruta de viaxe despois pola tarde a gastar o carto. En canto ao gasto, o peregrino, nós temos un estudio que nos dice que gasta máis de tres veces máis que calquera visitante que este en Galicia, precisamente porque un peregrino polo menos está 5 ou 6 xornadas en Galicia. Iso pois supón un gasto importante, aínda que sexa un gasto diario menor que o que poda facer algún visitante, algún turista, pero así o acumulamos durante a súa estancia, pois agora mesmo os peregrinos gastan máis na súa estancia en Galicia que un turista. E, ademais, hai que ter en conta que a través do Camiño de Santiago cada vez nos visitan máis estranxeiros. A media de gasto dun estranxeiro en Galicia é de uns 140 euros diarios e a de un español pois está en 70, na mitade, o cual pois supón, isto dá un pouco marca a pauta da magnitude que supón o fenómeno xacobeo. Quero decir que en calquera caso o gasto que fai un peregrino en Galicia é un gasto cuantioso que beneficia desde logo a toda a economía galega. Claro. Como vai o Camiño portugués, señor Marelles? É o que máis crece? Sí, o que máis crece é o Camiño portugués da costa, que xa superou os datos todos os datos do ano pasado, non? A verdade que, por decirlo dun xeito coloquial, vai como un tiro. E, ademais, é un camiño por o que transitan un 80% de peregrinos estranxeiros. Volvo decir que cuantos máis estranxeiros nos visiten, mellor nos vai, porque son os peregrinos e os turistas que máis gasto fan no noso territorio. E que máis boca a boca farán no seu destino, no seu orixe, non no destino. Desde logo, calquera persoa que se achega a Galicia como peregrino é un potencial visitante que seguro que vai falar ben do noso territorio e probablemente se achegue nunha ocasión posterior como visitante, como turista. E como se están mantendo os camiños e como están, digamos que dende a Xunta e dende o Turismo de Galicia axudando aos concellos pequenos, vixiando tamén que os camiños estén ben sinalizados, ben coidados, limpos, bueno, todo este tipo de cousas e mantendo as boas condicións para poder facer o que teña o camiñante. Sí, desde a Axencia de Turismo de Galicia, ou concretamente desde a Sociedade de Xestión do Plan Xacobeo, conxuntamente coa Axencia, temos un plan anual de mantemento dos camiños de Santiago e dos albergues públicos da Xunta de Galicia, que suman máis de 70, e no cual se invisten 10 millóns de euros anuais. Isto supón un considerable investimento que nos permite ter os camiños, diría eu, en perfecto estado de revista. Hoxe mesmo estaba en Valdeorras nun acto de sinatura dun acordo coa Asociación de Concellos do Camiño de Inverno, que é o que pasa por ali, e nos atopamos con un peregrino catalán que decía, loubaba como estaban señalizados os camiños en Galicia, en contraposición a outros territorios, e como estaban ben sinalizados e tamén de ben atendidos. Creo que a opinión é común, é unha opinión unánime de que os camiños de Santiago están ben atendidos, pero é certo que tamén se dedican importantes recursos económicos e tamén é certo que nos estamos permanentemente no camiño para tratar de solucionar calquera problema ou calquera problema de accesibilidade ou de
ou calquer desperfecto que poida ter lugar no camiño. Señor Merelles, falando de albergues, xa hai acordo entre a Xunta e o Concello de Vilagarcía para o albergue de Villagarcía, na zona de Carril, non? Sí, efectivamente, hai poucos días falei co alcalde de Vilagarcía e só nos falta asinar o convenio porque estamos todas as partes de acordo coa cesión e coa asunción por parte da Axencia de Turismo de Galicia deste edificio que se integre na rede de albergues de Galicia, de peregrinos de Galicia, e nada, asinar o convenio e empezar a adoptalo e a que empece a funcionar xa. Ten algunha data prevista, máis ou menos, para dar unha estimación, ainda que de investimento, de posta en funcionamento que se estima? En breve vamos, cando asinemos o convenio, se van a poñer estas datas, xa nos poderemos poñer en marcha, pero é certo que o edificio xa estaba construído, nos daba a impresión en principio que non era un edificio que estivese destinado ao albergue porque lle faltaban certas dotacións, pero bueno, nos vamos a asumir e o Concello cumpliu a súa parte de entregalo como lle proponíamos. Probablemente haxa que facer algúns axustes e ver algunhas cousas, pero é certo que ahora mesmo tanto o Concello de Vilagarcía como a Axencia de Turismo de Galicia están traballando para que se poña en marcha enseguida. Fai uns días estaba aquí tamén vostede na presentación do plan estratégico de a Mancomunidade do Salnés e do turismo do Salnés. Que representa o turismo do Salnés e a comarca do Salnés dentro de Galicia e dentro dende o punto de vista de turismo de Galicia? Si, eu iría máis alá, non só en canto ao turismo de Galicia, sino en canto ao turismo de España, porque o Salnés é unha das comarcas máis desenvolvidas turísticamente de Galicia, por suposto, sino tamén do norte de España e de España, porque é certo que hai unha gran tradición de acollida a visitantes e visitantes tanto nacionais como estranxeiros e os propios galegos, que nos gusta moito esta zona, e o seu desenvolvemento pois é o máis importante, eu diría, de Galicia, non? E nese sentido, pois agora mesmo representa aproximadamente o 17% da demanda de viaxeiros de toda Galicia, e os datos pois son espectaculares. Nos estivemos na presentación deste plan estratégico e estaba o xerente da Mancomunidade, manexaban uns datos que viñan de fontes distintas as que son o INE, as que manexamos nós, pero coincidíamos que xa se recibiran nos 9 primeiros meses do ano pois 500.000 visitantes, o cual é unha cifra bastante superior á do ano anterior. E tamén hai que destacar o incremento de visitantes estranxeiros. Por primeira vez pois se pasaron das 225.000 noites en establecementos turísticos reglados do Salnés feitos por estranxeiros. Claro. E hai que ter en conta que, bueno, que ten máis capacidade hoteleira Sanxenxo que toda Galicia, pero que aparte de eso hai un dato que sí que eu supoño que non sei se está todo se lle dá toda a importancia que ten, é que Sanxenxo con esa capacidade hoteleira non hai cadenas hoteleiras, é de pequenas familias, bueno, de pequenas familias non, de familias da zona, de familias locais que, lóxicamente, pois pequenas empresas, pequenas familiares que loitan por isto e que entre o Sanxenxo e o Grove, lóxicamente, son capital, non? É certo, o modelo do Salnés e concretamente de Sanxenxo é como moi específico e feito a si mesmo, o cual demostra tamén a capacidade que ten o turismo e que ten o turismo pois para xerar riqueza pois desde empresas pequenas hasta grandes empresas, pero precisamente, ademais de ser
o territorio máis desenvolvido turísticamente de Galicia, tamén é o territorio de Galicia máis desenvolvido no eido profesional e no eido empresarial. E a verdade é que iso, pois, para nós é unha gran satisfacción. Claro. Como repercute, non sei se vale o exemplo de Sanxenxo, pero como repercute digamos que a actividade socioeconómica nos povos que teñen atractivo turístico e que son polos atraentes turísticos? Se reparte entre os negocios, os produtos da horta, do mar, a cadena, move toda a cadena o turismo? Falábamos antes da conta satélite, cando a teñamos vai nos dar exactamente como as achegas do turismo ao desenvolvemento das distintas actividades, pero un pode pensar que o turismo beneficia desde a unha gasolineira pois hasta unha farmacia. Son negocios totalmente distintos, pero é unha actividade tan transversal que está beneficiando pois a todas as capas económicas de un territorio. Nese sentido, pois Galicia, que xa superou a barreira dos 7 millóns de visitantes, e na que os establecementos hoteleiros ganan un 7% máis, casi un 8% que o ano anterior, pois danos unha magnitude do que supón esta actividade xa para a economía galega. Como valora o proxecto da España Verde coa cornisa cantábrica e que nos poida beneficiar este produto novo e este acordo intercomunitario? Sí, bueno, hai que dicir que non é un produto novo, marca España Verde, pero non é un produto novo, pero é un acordo, non? Sí, pero agora probablemente teña máis sona que antes, precisamente por eses fluxos que hai, cada vez hai máis xente que quere visitar o norte e xente do sur, se falamos do resto de España, e tamén xente do estranxeiro que quere pasar máis tempo na cornisa cantábrica e na fachada atlántica que corresponde a Galicia. É unha marca turística que se creou hai máis de 30 anos, da que forma parte, por un lado, o Goberno Central, o Estado, a través de Tour España, e por outra, pois, as 4 comunidades do norte, que son Euskadi, Cantabria, Asturias e nós, e que se formou precisamente como distinción a ese turismo que estaba vixente hai máis de 30 anos, que se chamaba de sol e praia, onde o que se buscaba era estar en contacto nas praias, co mar e pouco máis. Ese era un obxectivo, non había un trasfondo cultural, nin gastronómico, quizás, tan exacerbado como agora. Entón, esta marca se creou para que precisamente os valores que temos comuns ao norte de España se pudesen promover fora de España, precisamente, que é onde actúa a marca. Recentemente estivemos en Maya facendo unha presentación e entón a marca, a verdade que funciona moi ben, porque somos distintos, pero fomos quen de lograr xenerar produtos que interesen, produtos comuns que interesen, e aí, por exemplo, falaría do corredor, dun corredor verde que contempla as 4 comunidades, e tamén, pois, de esa promoción conxunta que podemos facer da gastronomía, e dos viños incluso, e tamén, pois, bueno, dos nosos espazos naturais. Claro, porque ademais temos moitos. Os espazos naturais non só en Galicia, non só Asturias, Picos de Europa, etc., que, bueno, están... Bueno, o sur tamén ten, pero o norte son totalmente distintos, non? E diferenciados, digamos. Efectivamente, se hai unha antítese entre o norte e o sur, pois, nos o que buscamos é esa diferenciación para promovernos fora. E citaría, pois, un gran exemplo que sería tamén un corredor ecolóxico que é o primeiro de España e o máis largo, vai ben desde Euskadi hasta Galicia, e aquí fomos quen os 4 comunidades de poñer
en común os nosos intereses e de que se aderiran máis de 300 empresas dos 4 territorios a esta promoción da naturaleza e do contacto coa natureza. Señor Marelles, nos quedan moitos temas para falar. Vai haber un Xacobeo no 27. Hai orzamentos xa para o 25 da Xunta de Galicia, pero tamén de Turismo de Galicia. Temos fitura ás portas, o Nadal. Parecelle que fagamos un descansiño para escoitar a información comercial que nos axuda a que esta televisión siga funcionando e volvemos nun instante? Por suposto. Pois dentro dun instantiño volvemos e estamos co señor Marelles, co director de Turismo de Galicia, para poñer encima todas estas cousas que lle acabo de decir ahora mismo, así que non o tardamos.